Gravar planos como este foi parte do traballo dos bolseiros e alumnos da Fundación TIC durante a rodaxe do videoclip de Arritmia. Vou facer de cámara, sobre todo voume encargar de facer planos detalles, e sobre todo así planos que desenfocados, así para que quede bonito para a estética do videoclip. O meu traballo pois será tocar un pouquiño a cámara, gravar algúns planos así do videoclip e a ver, espero facelo ben. Un traballo no que formaron parte do equipo audiovisual da banda de rock lucense. A pesar de que temos moitos colegas no entorno e no audiovisual, necesitamos máis cámaras, entonces foi unha axuda pois magnífica. Pero as súas funcións non se limitaron á parte técnica, senón que tamén realizaron labores de produción. Colaboramos junto con el grupo, ellos nos explican un poco cómo quieren que sea el videoclip y bueno, nos piden sobre todo convencer a la gente, delimitar zonas y sobre todo eso, el espacio para que no molesten al resto de trabajadores aquí del festival. Unha oportunidade que forma parte do modelo educativo da Escola de Imaxe Son da Fundación TIC, baseado na realización de prácticas en escenarios reais. Para nosotros es importante porque vamos cogiendo experiencia y bueno, al ser un evento que es en un festival, ahora las necesidades de público y eso es un poco improvisado, hay que convencer a la gente y bueno, te coges un pouco máis de soltura. Son oportunidades moi boas que temos os alumnos para poder poñer en práctica todo o que estamos vendo en clase, tanto a nivel teórico como práctico, e a verdade é que xa é a segunda vez que veña unha práctica destas, a anterior foi a da Gala da Moda. Para ver o resultado final haberá que esperar, pero bolseiros e alumnos xa esperan novas oportunidades para poder pôr en práctica os seus coñecementos.